Ola, chamome Né, teño 18 anos e podedes toparme nas redes como Neumático con 2S con K, onde falo de literatura, un pouco tamén da realidade trans, activismo e tamén fago música e escrevo. Teño 2 libros publicados, un 19 poemas para un virus 19 e outro Identidade con Editorial Galaxia. Pois eu teño un canal que se chama Neumático, onde falo principalmente de literatura galega. Comezou un pouco cando anunciaron o confinamento en marzo de 2020. Como xa saberedes, a Xunta de Galiza vén de cancelar todas as actividades lectivas dende o vindeiro luns 16 ata os 14 días posteriores como unha medida preventiva para frear o avance do coronavirus. Porque eu son unha persoa que para estudar teño que estar en contacto con outra xente, falando, explicando, tamén teño que ter moita interazón. Non gosto de poñerme diante do papel e simplemente chapar o que hai aí, para min non é unha estrategia que me funcione. Cando pecharon todo e non se podía ir a clases nin nada, eu vía que non ia ser capaz de prepararme para o selectivo e que ademais se había un confinamento, non sabía como ia pasar o tempo, porque eu, se non estou entretido, pois como que me poño a pensar noutras cousas e preciso dese aliciente. Basicamente, naceu un pouco por iso, para axudarme a min mesme a explicar o temario de bacharelato de Historia da Literatura Galega e axudar a outra xente, resumindo o temario, mas pouco a pouco, como decidí en literatura galega porque é un tema que falta moito nas redes, do que eu gosto moito, fun abrindo para o que a mí me gustaba, que era recomendar libros e falar das lecturas que eu facía, que é o que fago principalmente agora mesmo. Eu xa pensara hai tempo de facer un canal, pero sempre era como que non quería que a xente lle interesase o que eu facía, ou non quería que simplemente dicendo que a mí me gustaba ou non me gustaba dos libros chegase a xente. Entón, por iso fago recomendacións que son máis ben os pontos polos que deberías ler certo libro. As vanguardas foron un movemento incorporado polo Grupo Nós. Vicente Risco foi o que lle falou a Manuel Antonio, un dos principais representantes da vanguarda en Galiza, sobre estes movementos, e Manuel Antonio incorporaríaos a nosa literatura. Pois eu co meu canal sí que conseguín axudarme moito. Eu para o selectivo levei a materia de galego moi ben preparada porque era a que máis estudara. De feito, ao final sí que saquei boa nota nesa materia e noutras pois tamén, mas serviume máis para axudarme no ponto de estar ocupade no confinamento, na pandemia, e de ter algo que facer e de ter unha motivación, porque ademais cos vídeos chegaba moita xente de fora, tiña moito feedback, xente que me falaba, e ao final foi un xeito de manter o contacto co exterior e de estar tamén axudando a xente, que iso foi bastante importante, porque me chegaba moita xente polo Instagram, polo Twitter, máis polo Instagram que polo Twitter, dicendo pois vin os teus vídeos e axudaronme moitísimo, tiven que facer un traballo, porque moitas veces coa pandemia había que facer traballos para ter algún xeito de avaliar, e grazas ao teu vídeo conseguín aprobar. Houve xente que me dixo, entrei na carreira polo teu vídeo, que non creo que fose tanto, mas agradécese. De feito é gracioso porque eu de Santiago a Marín sempre teño que coller un bus, bueno, de Santiago a Pontevedra, e unha vez estaba eu no meu mundo lendo un libro e de súpeto escoitei dende o asento de atrás, Né, eu, que me está chamando, non vin a ninguén que coñecese. E había un rapaz que me dixo, boa, moitas grazas, que polos teus vídeos estou agora estudando en Santiago. Dixen, a ver, non será tanto, mas é moi gracioso que che pase iso no medio dun autobús. A exposición eu creo que trae moitas cousas bonitas e ao final é co que temos que quedar, desde contas como En Galego en Twitter, que é a conta do consultorio lingüístico da GAL, sempre están aí dándome apoio, outras moitas contas, ves que se crea unha rede xenial, sobre todo tamén coa comunidade de youtubeires, que hai xente maravillosa, apoiámonos así en xeral entre todos, non hai malas enerxías aí nin nada, mas tamén é certo que esa exposición é un pouco de dobre fío, porque outros canais, quizáis, sobre todo os que teñen menos alcance,
e os que son un pouco de temática variada ou que non se centran tanto nunha temática concreta, sí que chegan a máis ambientes como que pensan como eses canais. Eu ao chegar a todo o alumnado atópome xente de todas as condicións, entón eu pola exposición sí que moitas veces me chegan comentarios ao canal, pois e tamén ao Instagram, facéndome misgendering, que sei, tratándome en feminino, dicíndome pero ti és unha muller, ou poñendo comentarios sobre que o galego non sirve para nada, eu silencio, bloqueo para diante, mas é unha arma de dobre fío que sempre está aí e que, bueno, é unha exposición. Hoxe é o día de Rosalía de Castro. Quería aproveitar para lembrarvos que a poesía non é algo que simplemente fique nos libros de texto e teñamos que memorizar xa. No caso da súa propia poesía é algo que aínda está vixente e que aínda nos pode transmitir moito e podémonos sentir identificados. Eu creo que no YouTube en galego, últimamente, sobre todo desde que comezou a pandemia e o confinamento, unha cousa boa que nos truxo foi que aumentou moitísimo a comunidade e cada vez ves máis xente que se anima, que comeza, xente como a Xía, que está comezando, ou o canal de Sekiro Fan, de videoxogos, que só ten o vídeo de comezo, mas que ves que é xente que se atreve a coller unha cámara, que se atreve a falar do que gosta ou simplemente a contar un pouco o que lle apetece, e iso é moi positivo, e sobre todo facendo no noso idioma, facendo en galego. O que sí que vexo que falta moito son canais especializados. Eu gosto moito de canais como do Hola Xon Mario, a Prado Rúa, a mesma Xía, que falan un pouco de todo, é contido que eu consumo. Mas sí que vexo, pola outra parte, que hai poucos canais como o meu, que é simplemente para a literatura e que se especializa nese tema, ou canais como o de O Son das Ideas, que se especializa en física e fala dese tema. Eu gostaría máis de canais especializados en certos contidos. Cantares Gallegos foi publicado no 1863, o 17 de maio, data que máis tarde se tomaría como a celebración do Día das Letras Galegas, e pertence a unha etapa súa na que falaba máis do rural, dun xeito máis idealizado. Eu penso que o meu canal, como partiu disto de facer resumos para selectivo, tamén hai moita xente que mo bota un pouco en cara, sempre dende o algarismo, mas é certo que tomou un carácter como moi serio. E ás veces é demasiado serio e estou eu falando diante da cámara simplemente. E sí que gostaría de facer contido quizáis un pouco máis fora do académico, que non sexa tanto recomendación de libro ou facer resumos ou facer cousas prácticas sobre os libros, senón que sexa algo máis directo, que a xente lle chegue e que diga, pois é unha persoa, non é simplemente alguén que se pon diante a falar da cámara e solta o que ten que soltar e xa. E de feito, agora que saquei o libro Identidade, gravei algo, isto é unha exclusiva, aínda non está no canal, que vai ser un blog do día no que presentei Identidade por primeira vez, que ademais foi moi bonito porque coincidiu co día da visibilidade trans, fomos á concentración, ademais tamén fixen o sorteo e creo que é un contido que, aínda que igual non achega tanto, sí que é menos serio e dalle un toque máis informal ao canal, que é algo que me pedían moito. Representación da diversidade. E como sempre ando a queixarme deste tema e eu quero que haxa máis representación trans, decidín facela por min mesmo e publicar este libro. Para xente que non me coñezades, chámome Né Barros, teño 18 anos e acabo de publicar o meu segundo libro. Pois o libro de Identidade que acabo de publicar agora é un libro de teatro, unha obra de teatro que eu sempre digo que é para público adolescente, aínda que a pode ler calquera persoa. Sempre digo, os libros infantís e xuvenís só quere dicir esa etiqueta que son aptos para o público infantil e juvenil, mas non queiman nas mans a xente adulta e poden achegar moitas cousas. É un libro de teatro para público juvenil, accesível a público juvenil, porque eu miraba sempre que no teatro a maior parte de obras ou son para xente adulta ou son para xente moi nova. E hai como un campo aí no medio que non se cobre moito. Ademais,
non hai moito costume de ler teatro na nosa lingua nin en outras linguas, cando é un xénero mediante o que podes poñerlle a realidade diante a unha persoa e ademais, como normalmente hai varias personaxes que falan, pode ver distintos puntos dunha mesma cuestión e por iso foi, entre outras cousas, o xénero que escollín para a identidade, para falar desta temática que eu ademais vía que estaba moi invisibilizada, a temática trans. Eu son unha persoa trans, é algo que reivindico bastante por redes, e cando tiña menos idade non sabía o que me pasaba. Eu sabía que había algo aí que me dicían que era, pero eu non estaba moi cómodo. Non sabía poñerlle nome porque eu na vida escoitara falar dunha persoa trans, eu na vida lera sobre esa etiqueta, penso que se levamos contido, sobre todo de literatura, de cine, de ficción, a persoas con menos idade, máis xente poderá ter referentes para identificarse, que ao final é algo moi importante. Ver Identidade publicado foi algo genial, porque é un proxecto que eu escrevín, eu sempre lembro isto, en 2017, con 14 anos. E os procesos editoriais pois foron moi longos, entre a Covid e todo. De feito, eu cando estaba corrixindo o libro, sempre tentaba corrixir o menos posible para que ficase o libro o máis semellante ao libro que eu escrevera con 14 anos, para que non fose algo pois máis ben escrito polo Nede agora, que eu digo que somos case como dúas persoas distintas. Sempre é moi chulo e cando te chegan mensaxes por redes de alguén que che di boa, lín o teu libro, moitas grazas, ou mesmo algunha persoa que che di pois sentirme identificada con tal personaxe, iso valórase moitísimo. Está a ser genial. O problema é que tamén está a ser raro, porque non hai tantas presentacións, non hai tanta posibilidade de movelo. Por agora, de feito, só fixen unha presentación en Librería Paz co programa Pinto en Maragota pola diversidade afectivo-sexual do Concello de Pontevedra. A verdade é que espero facer moitas máis, a ver que tal vai indo o libro. Que pronome poderíamos empregar en galego para nos referir a unha persoa que non se sente cómoda nen co masculino nen co feminino? Ou se falamos dun grupo de persoas de varios xéneros, como poderíamos abranguelas a todas cun só pronome? Para estas ocasións creouse o chamado sistema ELU, que o que propón é, no primeiro dos casos, empregarmos o pronome singular de terceira persoa neutro, ELU. A linguaxe non binaria é un tema que eu gosto moito de reivindicar, porque, sobre todo, eu vexo que no galego temos moi poucos referentes sobre isto, hai moi pouco estudado e moi pouco escrito, é algo que do que habería que falar máis, polo menos, debatelo máis, levalo máis ao discurso público, que se falase máis. Eu creo que a linguaxe non binaria é un xeito perfecto de romper con esta clasificación que o xénero, que eu sempre digo, unha clasificación moi tóxica na que non todo o mundo temos por que entrar. Falando en linguaxe non binaria para grupos de persoas de varios xéneros, rompemos con esta idea machista de que cando hai un grupo de persoas de varios xéneros sempre se teñen que sentir todes incluídes baixo o masculino xenérico, que é unha idea que a verdade non sei como aínda segue presente tanto na nosa linguaxe. E ademais tamén se normaliza o uso do pronome neutro, que é un pronome que moitas persoas nos sentimos cómodes con ele. Eu, por exemplo, emprego tanto os pronomes neutros como os pronomes masculinos. E ás veces moita xente, cando ve esta nova realidade, eu sempre digo nova entre aspas, porque é unha realidade que xa ven de lonxe, o que pasa é que nunca se lle puxo nome ou estaba moi invisibilizada. A xente cando a ve, moitas veces o seu posicionamento e o rexeitamento directamente, sen facerse preguntas. Eu penso que resta moita pedagogía por facer, porque o que debería correr cando a xente ve algo novo é intentar aprender diso. É unha realidade que non coñeces, pois polo menos achegarse desde intentar aprender, sobre todo desde as persoas que os difundimos, intentar facelo con moita pedagogía. Pois eu escollo un pouco a normativa reintegracionista, polo que di o Laxo Mario, aquí voulle facer un pouco de publicidade, sempre ando remitindo o seu canal.
no seu vídeo de por que escrevemos galego en castellano ou en español, non sei como se chama exactamente, mas é iso, que unha decisión que eu penso que eu opto polo binormativismo, porque se acepten as dúas normativas, que cada quen empregue a normativa que queira, mas sí que é certo, eu considero que se só mudando o xeito de escrevermos o noso idioma estamos tendo toda a comunidade lusófona está connosco. Basicamente, se mudamos o xeito de escrever, prácticamente o noso idioma é igual ao idioma que chamamos portugués. Xa non vou entrar no debate de se son o mesmo idioma ou non, eu penso que sí, mas por que escrevermos cunha ortografía que é a do castellano? Por que escrevermos cunha ortografía que se impuxo no seu momento porque non había referentes do que se fixera atrás das cantigas galego-portuguesas medievais, se temos esta ortografía que moitas veces se adapta mellor ao noso idioma, que nos permite estarmos en contacto con toda a lusofonía, e ademais temos moitos apoios. Hey, que tal? Vexo che na uni, resulta que me molas dende primeiro de Insti. Xa non teño ganas de mentir, ni de apuntarme a teatro para verche allí. Eu creo que todo o persoal é político, todo o que facemos ao final é político. E eu, sobre todo, vexo que como son unha persoa que está moito na disidencia do que pode ser o normativo, eu como persoa LGBT, persoa trans, que ademais son unha persoa nova, non son de clase burguesa, non sei, escrevo en galego reintegrado, que tamén é outra, estar na marxe ás veces. Eu penso que como esa persoa que está nas marxes, que vive nas marxes, vivo moito máis iso de saber que todo o persoal é político, porque cando sofres algún tipo de discriminación ou de opresión, decátaste de que cada acto que faz é xulgado pola sociedade, é algo que precisamos romper. Eu penso que se só escrevendo das cousas que eu vexo e reivindicando un pouco podo axudar a alguén, eu para min iso xa é o mellor. E se podo facer que alguén cambie de ponto de vista ou simplemente reflexione sobre algo que igual é opresivo para outras persoas, eu xa son feliz con iso. Eu tiven, no seu momento, aprendín moito polas redes, que eu tamén reivindico que é bo para formarse destes temas, ler libros e ler moitos ensaios e así, mas aprender polas redes tamén é outro xeito de aprender, pois tento tamén ser un pouco ese referente para xente que quere aprender un pouco, por exemplo, de linguaxe non binaria ou de realidades trans. Bailaremos noutros mundos, cantaré a tua canción. Non me importan as estrelas, só me importa o teu amor. Se continúas aquí podes avanzar e lerme sendo un revolantí. Ou non, podes fechar este libro e queixarte pola túa conta, tampouco está mal. Tamén podes lelo e queixarmonos xuntes ou queixarmonos un e de outro. Agora o que vexo é seguir promocionando identidade, 19 poemas para un virus 19, que foi o primeiro libro que publiquei, que autopubliquei, no demais. De feito, para conseguilo tes que ir á páxina 19poemas.gal, que é unha páxina que levo eu, seguir traballando neses libros para que se vexan, porque iso é outro paso do proceso de escrever e publicar, agora hai que difundir, mas tamén gostaría moito de seguir escribindo noutros proxectos, seguir participando. En canto tamén a Neumático, que non dixen antes, tamén gostaría moito de facer colaboracións. O problema é que coa pandemia é un pouco difícil, terían que ser online, entre, bueno, o das máscaras, todo é bastante complicado. Tamén gostaría, se nos poñemos aquí a dicer cousas difíciles que pasen, nalgún momento que se levase a miña obra, está boas, sería algo que me faría moita ilusión, mas que tamén é complicado polas características e polo momento no que estamos. Mas iso, seguir escrevendo, seguir tocando, que co meu grupo Froalla tamén supoño que este ano, ou máis ben o que ven, non sei cando será, sacaremos algún pequeno disco ou algunha pequena colaboración. E así, seguir para diante. 1, 2, 3, creo que somos onde estamos, imos a ritmo o descompás.
se che apetece, podes seguirme nas miñas redes, tanto Facebook como Instagram, como YouTube, TikTok, Twitter, todas, como Neumático con 2 E's e con K. Se queres ler os meus libros, Identidade, podes conseguilo en case calquera libraría que teñas próxima a ti, e 19 poemas para un virus 19 podes conseguilo na web 19poemas.gal. Moitas grazas por mirarme. Un saúdo.